É unha das imaxes que mellor representa o Nadal no concello de Meis. Falamos da Feira do Galo de Curral, unha cita que, como manda a tradición, vaise celebrar o vindeiro día 22 no Mercado do Mosteiro. A ela acudirán 9 criadoras que levan meses mimando e vendo medrar os seus galos. Críase ao aire libre, con produtos naturales da casa, botaba normalmente casi todo o día fora, e con 9 meses de crianza e con moito traballo. Cada un deles pesa arredor de 4 ou 5 kilos. Este ano, a pesar do esforzo que supón, decidiron manter os prezos. Vanos vender a uns 12 euros o kilo. Desta volta criaron uns 250 exemplares. Deles, moitos xa teñen dono, porque a feira van levar tan só 175. Claro, hai xente que de uns anos para outros xa deixan reservada, chamante por teléfono, hai xente que ven recoller mesmo a feira, para a xente que xa prefere vir a recoller antes. Este ano a feira cadra en domingo, polo que o Concello decidiu redobrar esforzos para animar aínda máis as vendas e ofrecer unha programación paralela á cita. Este ano van organizar un mercado de Nadal. Vai a ser un mercado pois que fundamentalmente é de artesanía, vai haber postos de artesanía, de ganchillo, de cerámica, de bisutería da India, de Turquía, de xabóns naturais, velas decorativas, plantas, chucherías, mel, complementos, o sea, postres, é dicir, que vai haber de todo tipo. Tamén visitará a Vila Papá Noel. E, ademais, se vai agasallar a todos os nenos de Meis que veñan a visitalo, pois con un chocolate, máis con churros. Poderán facerse fotografías e falar con Papá Noel. A rapazada poderá acompañar a Papá Noel entre as 12 e as 2 da tarde.